certamente pois xa ten un pozo no tempo, porque son 6 meses, que o lembrarán perfectamente todos vostedes que van seguindo a actualidade día tras día, e son 6 meses de protestas que veñen protagonizando pois os traballadores da unidade de reparto de correos en Lalín, e que non paran. De feito, pois haberá nova concentración hoxe mesmo. Xa saben vostedes que é día de feira en Lalín, pois van a aproveitar esta xornada para facelo. Será a partir das 2. Pero que mudou nestos 6 meses? Estamos vendo realmente pois unha saída a todas esas peticións que facían, ou realmente estamos no mesmo punto de partida? E isto é o que imos agora mesmo a comentar e a preguntarlle ao responsable comarcal da CIGA Correos, a José Blanco Pichel. José, que tal? Bo día. Bo día. Que tal estades, José? Bueno, pois aí, loitando. Supoño coas mesmas forzas que 6 meses atrás, non? Con máis forza que nunca, loitando sempre contra as desigualdades, Amelia. Bueno, e que cambiou nestes 6 meses? Porque claro, levamos 6 meses falando de que os compañeiros e compañeiras desta unidade de reparto de correos en Lalín pois veñen e vides protagonizando pois estas protestas, pero realmente se botamos a vista atrás e facemos un análise de 6 meses puntualmente, pois aí concentrándovos, pedindo que se atenda as vosas reivindicacións, que cambiou? Pois mira, a día de hoxe non mudou nada, principalmente polo o desinterese, o desleixo que mostrou a Dirección de Correos hacia os traballadores da unidade de reparto de Lalín. O sea, síguese con sobrecarga de traballo, síguese sin cubrir esas, creo lembrar, 4 prazas que se estaban solicitando, e nun período, digamos, máis complicado, porque estamos en período de vacacións. Efectivamente. Se cabe lembrar que xa pasamos por 2 procesos electorais, no que os carteiros asumiron unha sobrecarga de traballo brutal, pero ainda así sacaron o traballo adiante, e a empresa días atrás sí que veu cunha proposta de reestructuración na unidade de reparto de aquí de Lalín, pero o único que propoñía era unha redistribución das cargas de traballo. En ningún momento falou de poder cubrir calquera unha desas vacantes, senón que a liña a seguir é suprimir as 4 vacantes, sí ou sí, e os compañeiros non están dispostos a asumir esa sobrecarga, xa non de traballo en sí, pero como ti ben coñeces, a dispersión do interior de Galiza é a que é, e a comarca do Deza é unha boa mostra delo. Entonces, as distancias que teñen que percorrer son inasumibles. José, despois de 6 meses e vendo que efectivamente pois non hai a resposta que están agardando pois os traballadores, hoxe de novo pois unha concentración ás 2, e a partir de aí cal é esa intencionalidade? Seguir con un calendario pois de concentracións? Haberá que repensarse o mellor todo isto? Non sei, cal van a ser os seguintes pasos? Non, hai a intención dos traballadores é seguir adiante co calendario de movilizacións, están máis fortes que nunca, van a seguir mostrando ya a cidadanía a injusticia que se está cometendo, e está claro que isto vai a ir en perxuicio do reparto postal e do servizo que teñen que prestar os compañeiros a toda a cidadanía dos 4 concellos. E eles van a seguir saindo á rúa e van a seguir, dándolle visibilidade a esta problemática. Bueno, xe mesmo, si creo que non me equivoco, creo que incluso se vai a facer un pequeno acto simbólico de queimar a proposta, non? Efectivamente. Para darlle un pouco de visibilidade, pois durante a concentración vaise facer ese pequeno acto de queimar a proposta que lle puxeron encima da mesa. Esperabades outro tipo de resposta por parte da empresa despois de 6 meses? Non sei se que se vos atendese todas e cada unha das reivindicacións que tedes encima da mesa, pero esperabades que houbera algún tipo de negociación? Sí,
polo menos diálogo, porque non nos podemos esquecer que as movilizacións, inda que isto é un problema que ven de atrás no tempo, as movilizacións comenzaron nas pasadas eleccións autonómicas. Sí. Cando nese momento estaban as 4 plazas vacantes e surxiron na oficina 2 baixas de longa duración que a empresa, o sea, non cubriu e que os carteiros tuveron que asumir ata a segunda semana que lle reforzaron o servizo, pero, o sea, a dirección ou os responsables miraron hacia outro lado e foi a gota que colmou o vaso, porque houbo que afrontar esa primeira semana, o sea, con 6 traballadores menos na quenda de mañá. E o menos que esperaban os traballadores e nós mesmos é que a empresa polo menos, o sea, viñese, falase con eles e puxese unha solución encima da mesa, inda que fose temporal, pero non que se cerrasen en banda de que isto era así e así foi. E de todos xeitos, creo que, bueno, estamos falando obviamente do que temos máis pretiño e que nos atinxe directamente, que é esta unidade de reparto de correos en Lalín, pero creo que o problema en sí se está dando noutras localidades tamén aquí dentro da comunidade. Sí, efectivamente, e agora, como ben dicías antes, chegado o tempo de vacacións, moito pior, porque na maioría das oficinas prácticamente non se cubren as vacacións. O sea, a xente que se vai de vacacións estás asumindo todas as cargas de traballo. De feito, xa hai novas por aí de distintas oficinas, incluso non son na nosa provincia ni na comarca, sino noutras provincias, que xa hai acumulación de traballo, que o do turno de tarde xa tampouco se dan desenvolvido, e é unha problemática que vai ir a peor. Porque se o non contratar, o traballo non pode sair. Remato, realmente os veciños e as veciñas somos conscientes do que está pasando e dos problemas que está tendo a nivel da unidade de reparto? A maioría agora xa empeza a darse conta, porque de feito, ti cando tes o carteiro teu de toda a vida que o miras ali, xo miras, pero cando está faltando xente porque non se cubre as súas vacacións ou non se cubre eso, e o carteiro que vai, que non abarca todo, pois en vez de ir todos os días, como é a súa responsabilidade, pois vai un día sí, un día non, ou un día sí, dous non. E non é porque o carteiro queira, é porque non chega aos lugares. Bueno, pois a pendente seguiremos de vos 6 meses, que se cumpre agora mesmo de que se iniciaron pois estas concentracións e que hoxe pois verán vostedes si se achegan pois pola zona, creo que ides a estar aí pola zona da Rúa Loriga. Sí, efectivamente. Ali na esquina enfrente á banca. Bueno, pois si ven vostedes por aí o fío das dúas, unha concentración de carteiros, pois que saiban todos vostedes que forman parte desta unidade que segue con estas reivindicacións. Bueno, que tamén seguiremos pendentes obviamente de todo o que vaya pasando, e José, que che agradezo como sempre que nos acompañaras en directo para falarnos desta última hora. Moitas grazas. Grazas a ti, que teñas un bo día. José Blanco Pichel, que é o responsable comarcal da CIGA Correos, pois 6 meses en que levan protestando os traballadores desta unidade de reparto de correos en Lalín, e din que están máis forte que nunca. Bueno, isto decía José Blanco agora mesmo, e que están dispostos a continuar, que non teñen ningún tipo de problema, que a empresa non lles está solucionando ninguna das reivindicacións que están eles pois pondo de manifesto, como é o feito que se cubran esas 4 vacantes, pero que van a continuar e que farán máis reivindicacións, e que hoxe pois tocará outra máis a partir destas 2 ali na Rúa Loriga, concretamente, que é onde veremos esa concentración a partir das 2.